Ana. Venderon os bois, venderon as vacas, o pote do caldo e a manta da cama. Venderon o carro e as leiras que tiñan, deixaron o soi ca roupa vestida. María, eu son mozo, pedir non me é dado, eu vou polo mundo para ver de ganalo. Galicia está a prove e a Habana me vou. Adiós, adiós, prendas do meu corazón. ¡Feliz Día de Rosalía!